en realidad é que, ademais, na esencia da creación do Centro Dramático, de alguna maneira estaban os elementos que a profesión de alguna maneira manexaba os conceptos, a forma de entender o teatro, que a profesión manexaba polo menos conceptualmente, porque bastantes anos antes, bueno, bastantes, 3 ou 4 anos, no ano 80, ou pode ser que incluso no 79, 80, a profesión, aínda incipiente e aínda en compañías, pero colectivamente organizou unhas xornadas que son moi descoñecidas, pero agora vou nas contar, organizou unhas xornadas en Sada, en un albergue que había en Sada, que dependía do Ministerio da Xuventude, dun dos ministerios. Solicitouse e estivemos ali pechados toda a profesión varias xornadas debatindo e falando das ideas, de como se podían organizar as cousas. Éramos compañías aínda pechadas, aínda compañías en onde os actores non tiñan relación artística, pero sí debatíamos entre nós. E a esas xornadas invitouse a que pasaran por ali, se parecía ben, aos xornalistas que entonces facían información cultural. O único xornalista que apareceu por ali foi Luís Álvarez Pousa, que naquel momento era, eu creo que era xa o delegado da Voz de Galicia en Santiago, ou estaba en Ourense a piques de ser nomeado delegado. E Álvarez Pousa escoitou as conclusións e penso eu que se empapou un pouco como nos empapábamos todos, dos conceptos que ali se manexaran. Entón, anos despois, finales do 83, que nomearon a Luís Álvarez Pousa director xeral de Cultura, cando ten que elaborar rapidamente, porque era a finales do ano 83, os presupostos do 84, entonces, con rapidez, porque eran de un día para outro, tiña que presentalos, introduciu o concepto, porque de ali viña daquelas jornadas do teatro institucional, é dicir, do Centro Dramático. Claro, unha cousa é a partida presupuestaria e outra cousa é poñelo en pé. Pero, en calquer caso, nas navidades dese 83, comenzos, por tanto, xa do 84, Álvarez Pousa, sendo director xeral de Cultura, nos convoca a algunhas persoas concretas de todas as artes, pero en concreto das artes escénicas, nas que eu estaba tamén Antonio Simón, e nos pediu que elaboráramos un plan para as artes escénicas, e dentro dese plan estaba o Centro Dramático. É dicir, o Centro Dramático, por un lado, nace como, digamos, un desexo oculto do que a profesión quería facer, ter un espacio onde desenvolver a súa actividade con liberdade e con potencialidade, pero, por outro lado, formaba parte de un proxecto xeneral, non era algo aillado do entorno. Eu recordo perfectamente que, ademais, nas xuntanzas na propia dirección xeral, intentando pergañar o proxecto, e como eu entendo, todos entendíamos, pero eu, desde logo, que me caía a mí, me iba a caer a mí, e estaba vendo que me caer a responsabilidade de poñelo en pé, de que era necesario calquer plan, pero, bueno, en calquer caso, un plan que podía ser moi traumático no seu comezo, tiña que estar absolutamente de acordo con os elementos fundamentais que a profesión tiña como anceiros en ese momento. E entón eu tive un monte de xuntanzas con a xente da profesión. Eu recordo que meses despois, porque estou falando de xaneiro, por exemplo, do 84, e en marzo do 84, o Día Mundial do Teatro, se presenta a creación do Centro Dramático dentro dun plan onde hai apoios ás compañías, etc. Todo un plan, hai o inicio dunha rede de teatros que se chamaba, me parece que eran xoves culturais, en fin, hai todo un plan que está tamén como elemento estruturador fundamental o Centro Dramático, porque iba a ser un espacio donde a profesión podría socializar toda a súa actividade. E entonces, por eso, en toda a creación, a relación, por eso se di, todo isto se resume dicindo, foi un pacto entre a profesión e a administración. Sí, foi un pacto de alguna maneira entre a profesión e a administración, porque a administración asumiu os ancellos, as necesidades, as ideas, os conceptos que a profesión viña debatindo e argallando nos seus inicios, e que o Centro Dramático
recolleu algúns en unha liña concreta, que é, insisto, un espacio donde artísticamente un equipo de xente poidera desenvolver o seu proxecto artístico escénico nas millores condicións posibles, entre comillas, as que se poidera, as millores posibles. E é certo que a xente de teatro viña de mundos pechados, as compañías artísticamente falando, ainda que entre nós debatíamos, artísticamente falando, eran núcleos pechados, como células dos partidos de izquierdas, non? Estes partidos que tiñan entonces células moi pechadas e non podías traballar nin ver o que facían os outros, e este centro dramático permitiu que se abrira e que creadores de un lado e de outro empezaran a traballar xuntos e transformou, de alguma maneira, transformou absolutamente a profesión e o camiño de construción do teatro galego, porque por outro lado iría a outro sitio, non? E a creación do centro, que efectivamente se tratou de que, porque claro, cando creas un centro de producción en medio de unhas compañías que en aquel momento tiñan poucas posibilidades de realizar, de producir, e non había subvencións, non había prácticamente ningún apoio, o único que había unhas pequenas subvencións que daba o Ministerio desde Madrid e a unha ou dúas compañías como moito, en fin, creas un centro de producción con, digamos, todas as posibilidades económicas e artísticas e técnicas posibles, podes crear un conflito importante se non tes a toda a profesión do teu lado, non? Buscando esa solución. E, de certo, nos primeiros proxectos se contemplou moito que os profesionais poderan desenvolver aí os seus obxectivos artísticos, non? Se estivo moi pendiente de que cousas se querían montar, por que razóns había para facelas e escoller aquelas que contemplaban, digamos, a xeneralidade máis amplia posible. E como espacio de formación, porque o centro, no seu comezo, colleu moitos aspectos que, en principio, un centro dramático non ten por qué, pero, bueno, en aquel momento, como era a institución, digamos, mellor dotada económicamente, que tamén de eso se podría falar, pero en calquer caso era mellor dotada, pois se entendía a responsabilidade de cubrir espacios que nos estaban cubrindo e ainda que se tiñan que cubrir de outra maneira, inicialmente o centro os asumía e, por exemplo, asumiu en uns anos que aínda non estiveron perfectamente pergañadas o sistema de axudas ás compañías, asumiu facer coproduccións que no fondo era unha axuda ás compañías que se veían fora do proxecto dese ano do centro dramático porque os seus actores, o seu director non estaban contemplados, pero non podíamos deixalas de lado, non? Entón, o centro dramático na miña etapa, que foron 2 anos escasos, fixo como 15 ou 14 coproduccións con compañías para que tiveran ese apoio económico e, ao mesmo tempo, fortaleceran a propia produción artística do centro dramático, fixo cursos e tivo convenios con outros centros para facer cursos e deu becas para que a Xulio Lago, por exemplo, para que fora a Madrid a traballar no centro dramático con os iluminadores de alí, en fin, o sea que asumiu cousas que non debería asumir. Un dos debates que en Galicia tiven menos, pero que fora, cando presentei o proxecto do centro, porque o centro foi algo moi importante para Galicia e foi mirado con lupa desde todas as esquinas do Estado español. E, de certo, o primeiro ano, no 84, non tanto, porque estaba moi centrado en traballar aquí, en reunirme con a xente de aquí. Pero a partir do 84 tiven que viaxar a moitos sitios para explicar a Barcelona, a Valencia, a Andalucía, para explicar como era o centro dramático ou como habíamos plantexado o centro dramático de Galicia, porque eles querían facer algo similar. E en esos debates co exterior tiven o debate de por que crear primeiro un centro dramático cando o lóxico, no proceso natural de vida dunha profesión, é primeiro crear o órgano que educa, que prepara, é dicir, crear primeiro unha escola dramática e posteriormente, unha vez que empezaran a salir as primeiras generacións, crear un centro dramático. Isto parecía conceptualmente o proceso lóxico. Eu invertín ese proceso. Eu na miña cabeza tiña que poucos anos despois, 2, 3, se crearía a escola. Se tardaron moitísimos máis, como é evidente. Pero bueno, eu tiña que enseguida, pero cambiei o proceso porque entendía que non podíamos
desaproveitar unha xeneración enteira de creadores que non iban a pasar pola escola, porque xa estaban formados, se formaran da maneira que se formaran, pero non iban a pasar por unha escola e precisaban un espacio donde desenvolver a súa creatividade ao máximo nivel posible. A partir de aí, sí crear unha escola onde empezaran a incorporarse novas generacións. Por exemplo, recordo que en Andalucía me debatiron moito isto e fixeron o contrario. Crearon primeiro unha escola que foi un instituto e logo o transformaron en un centro de produción. E moita xente que efectivamente entón eran compañías, directores, actores, deixaron de facer teatro e se puxeron de profesores en esa escola. E eran os profesores, pero deixaron de facer teatro. É dicir, esa generación creativamente perdeuse ali, desde o meu punto de vista. E iso non quería que me pasara, sobre todo porque era a miña generación. Esa generación foi precisamente a que creou a asociación, porque enseguida se entendeu e os actores se entenderon, que foron os que a crearon, pero desde o Centro Dramático potenciamos sempre, bueno, desde ese concepto de Centro Dramático, que a xente estivera organizada, de forma que a única forma de formar parte, digamos, estruturalmente é estar organizado. É dicir, eu quería que dentro do Consello, que existiera un Consello no Centro Dramático, porque é a forma de conectar con a sociedade, e a mellor forma é que se hai asociacións, pois os representantes das asociacións formaran parte do Consello, etc. É dicir, que se necesitou enseguida que os actores e que os directores, en ese caso, porque a asociación de actores e directores, estuveran organizados, estruturados socialmente para traballar, porque se non é o que di un, o que di outro, non hai... O sea, o seguinte paso a crear estruturas é que se creen estruturas sociales que controlen e que interveñan nas estruturas administrativas. Porque, no fondo, o Centro Dramático é unha estrutura que forma parte da administración. E, como digo sempre, a administración crea ferramentas, pero as ferramentas as podes utilizar ben e mal. Podes pretender, con unha chave inglesa, cravar un cravo. Efectivamente, cravas un cravo, pero a chave inglesa non é para cravar cravos. Non, eu creo que actualmente, é evidente, non existe Centro Dramático. Hai, como todos sabemos, un proceso para encontrar un director ou directora de Centro Dramático posto en marcha, pero que en calquer caso o problema de agora é que non existe, nin existirá, aínda que teña director o Centro Dramático, porque non existe proxecto. É dicir, non existe proxecto en general. O Centro Dramático, incluso, aínda que un director ou directora moi intelixente, moi espabilado, teña un proxecto de Centro Dramático, non poderá desenvolvelo porque non existe proxecto administrativamente falando para as artes escénicas en Galicia. E un Centro Dramático ten que formar parte de un proxecto. Ailladamente non significa nada. Para que? Con que obxectivo? De que maneira? En relación con que? En comparación con que? Non é posible que exista un Centro Dramático se non existe un proxecto de artes escénicas. Chamo un proxecto por decir unha palabra, eu podría utilizar outra, pero falo unha palabra para que sexa moi aberta. É dicir, se necesita unhos obxectivos, un proxecto que marque unhos obxectivos, temporice esos obxectivos e marque as estruturas necesarias para conseguir esos obxectivos. Dentro desas estruturas pode estar un centro dramático con un plan concreto e específico para ese centro dramático. Pero se non existe todo o demás, o centro dramático será alguén chapuzando no medio da inmensidade do océano. Eso que será, que é o que foi nos últimos anos, e que de alguna maneira a dimisión do director anterior ven de eso, de que de repente xa cansouse de chapuzar aillado no medio do océano, sendo director do Centro Dramático, como non teña necesidades personales de seguir facendo, pois deixou o Centro Dramático porque non existía como tal. Non existe un Centro Dramático aillado dun proxecto. Non, ese concepto non existe.